O censo da Estrada aumenta en 58 persoas, segundo o INE. Rivera mobilízase e inicia unha recollida de firmas para instalar fibra óptica no rural. Losada explicoulle a Louzao como solicitar a adscrición do centro de saúde. Todo isto sucedeu na mesma semana na que o Xornal da Estrada fixo o seu primeiro ano. Isto é o Xornal Semanal. Comezamos. O Xornal Semanal con Rubén Rosende. O censo estradense aumentou en 58 persoas. Deste xeito, o padrón sitúase nos 20.139 habitantes, rexistrando a primeira suba desde o ano 2003. A poboación do rural segue superando a do casco urbano, destacando as parroquias de Berres, Guimarei e Callobre como as que máis poboación teñen, e Sabucedo, Liripia e Santa Mariña como as que menos. Desde o Concello mostraron as ampliacións da autovía e do polígono de Tuedo como elementos que atraerán a máis habitantes e empresas e pediron que se censen os residentes que aínda non o fixeron. López Bueno asegurou saír cunha sensación agridoce da reunión da Mesa de Mobilidade sobre os Fondoite. Cree que se debería deixar o antigo centro de saúde para os servizos sociais. Afirmou que o proxecto proposto polo PP non aproveita a edificabilidade da parcela do antigo INEM. En canto ao rural, considera máis prioritario instalar a fibra óptica a construir beirarrúas ou cunetas. E falando de fibra óptica, este sábado a Asociación de Veciños e Amigos de Ribela levou a cabo unha recollida de firmas para que a instalen no rural estradense. Tamén se pode asinar a través da plataforma change.org. Os veciños da parroquia lamentan que ningunha compañía teña cobertura, imposibilitando incluso chamar ao 112. O subdelegado do Goberno na provincia, Abel Losada, explicoulle a Louzao o proceso para adscribir o antigo centro de saúde. Lembrou que hai un ano simplificouse o proceso, só tendo que presentar ao Concello unha memoria xustificativa do fin ao que se quere destinar o edificio e que conte cos apoio da sesión plenaria. María José Gómez, conselleira de Medio Rural, e Gonzalo Louzao mantiveron unha reunión na que estudaron vías para o desenvolvemento do rural estradense. O colectivo Estación presentou no Concello as máis de 900 sinaturas que conseguiron recoller. Piden que se mellore a antiga estación de autobuses, sede do colectivo, e que presenta graves deficiencias estruturais, e que os dous monitores teñan un contrato. Un médico na aldea despediuse este sábado dos escenarios tras o seu éxito. O Concello traballa para declarar 2025 como o Ano Cultural Avelina Valladares. Para honrar a poeta, celebraránse varias actividades. Varios centros educativos da comarca foron admitidos no programa Navega con Rumbo. Con este programa buscas ensinar aos alumnos a buscar de forma segura en internet. O estradense estreou este sábado o seu novo himno. Na composición e na gravación participaron artistas estradenses. Fixo no partido contra o Arosa. A Estrada acolleu as finais galegas de ximnasia de trampolín. A banda da Loba lanzou o primeiro sinxelo do seu novo traballo discográfico. Gonzalo Pose, responsable de Argentinos Burger, participará no showrooming do Porta América. A Xunta recoñeceu na gasta a labor de 40 policías autonómicos. 13 deles recibiron cruces de bronce por levar 30 anos de servizo. A plataforma Ulloa Viva puxo en marcha unha páxina web. Son vostedes os que escriben a carta aos Reis Magos? Pois saiban que este ano as que vai repartir o Concello van ter as súas majestades de Oriente montadas nun tractor. O deseño correu a cargo de Rosa de Cabanas. Imos coa programación de Nadal da vindeira semana. O venres ás 6:30 da tarde actuarán os Brigadiers en Calvo Sotelo, Serafín Pazo e Praza do Mercado. E ás 9 da noite o obradoiro Carlos Barroso dará un concerto no principal. O sábado pola mañá haberá un mercadiño de Nadal no novo mercado. Ás 12 comezará o Festival de Nadal da Banda Municipal e ás 6:30 arrancará o espectáculo Contos alrededor da Terra diante a Sala Banca.
Ás 8:30 a Coral Polifónica dará o seu concerto de Nadal. Ás 12 da mañá do domingo haberá un concerto de Panxoliñas e ás 6:30 da tarde o espectáculo Flipa no Nadal. E agora é o turno das noticias de Forcarei. A nova matrona xa presta servizo no Centro de Saúde de Forcarei. Cade Vergazo SL executará as obras de mellora das cunetas de Quintelas en 2 igrexas. Esta empresa rebaixou o orzamento case un 20%, deixando en 80.828 euros. O pasado xoves Forcarei acolleu unha xornada de concienciación sobre o Alzheimer. Os estudantes do IES Chano Piñeiro puideron comprobar como é pasar un día en cadeira de rodas. O tempo está rematando. O luns e martes continuaremos con tempo solleiro, pero a partir de mércores volverán as chuvias. Estamos de parabéns. O Xornal da Estrada fixo un ano desde o seu nacemento o 12 de decembro de 2023. Coincidindo con esta data presentáronse varias novidades. Agora tamén se incluirán noticias de Forcarei, como xa puideron comprobar. Principalmente aquí, no Xornal Semanal, o novo espazo en YouTube no que se resumirán os titulares da semana. Se nos seguen nas nosas redes sociais, xa puideron comprobar que actualizamos as previsións meteorolóxicas. Ademais, xa poden atopar as nosas noticias en Blue Sky, a rede social creada por un dos fundadores de Twitter. Nos voltamos a semana que ven, pero deixámolos cun resumo do que foi este ano na nosa canle de YouTube. Falan os rapaces menos en galego? Somos o que somos, non sabedes. Esas foron as propostas e agora faltan as medidas. A puntuación a cada unha das 3 propostas que recibimos. Porque a farola é moito máis que unha farola. Quedarse con mi proyecto, el proyecto de Olivir. Mirar a ambos lados, comprobar que os coches paran e cruzar. Os estradenses están convocados ás urnas, mesmo farol e ubicación igual ou similar.